Ola, amigos da Cucharilla e do Cuba Libre de Larios. Aquí o Troiteiro, ou como moitos me chaman, o Satisfyer con cana. Hoxe continuaremos a ver os estragos que causa unha Alimaña terrible que non ten respeto pola vida humana, o profesor de matemáticas. Ademais, continuarei na procura do peixe asesino. Mellor matar a unha persona que deixara alguén para setembro con 4, con 9. Amanece na ribeira brasileña do Amazonas, eu todavía non me deitei. Veño caipirilla para aquí, caipirilla para lá, eu non falo portugués, pero entendíanme todo. Eito veo a caña blanca, esa caipirilla sabe como os caramelos. Vou hasta Perú a falar con un chico moi atractivo. Que atractivo eres, cabrón. Non seas zalamero, Troiteiro, e vamos falar da morte de meu irmán. Ai, morreu teu irmán. Como que morreu meu irmán? Ai, Dios mío, que tragedia, a primeira noticia que teño. Pero si me acabas de dicir ti. Pode ser que xa o soupera. E como foi que che morreu teu irmán? Voucho contar tan ben que vas pensar que o estar vendo. Bueno, chavalería, vou ir pescar un pouco. Si me vedes cos ollos así zarraos é que me estou concentrando muchísimo. Vou levalo á radio, que teño en cadena dial. Irmán, por se non volvo, que che den polo cu. Pero teu irmán era tontísimo. En vez de escoitar a radio gallega, que hasta che xudan a sacar o graduado. Eu saquei no gracias á radio. Collín a radio e dixen yo ao profesor, unha prova o rebento xa na cabeza. Navega, navegante, navegación. Ah, non tiña que haber cambiado o motor por aquela bolsa de pistachos. Meu irmán era loco dos pistachos. E miña nai cambiou a lavadora por unha bolsa de cacahuetes. Somos fanáticos dos frutos secos. Esta familia jodia viva o trueque. Oímos un chapoteo fuerte e alartámonos. Era como se alguén pescara algo e meu irmán non pescou en su puta vida. Así que eu chamei polo que máis quería. A radio, onde estás? E agora vamos con Pájaros de Barro, de Manolo García. Que temón, allá voy a escucharlo de cerca. Sí que estaba en cadena dial, sí, sempre botan a misma. Cando me acerquei para escoitar Chiquito Temón, vin a meu irmán deitado na auga e que faltaba a lancha. Xa pensei que a cambiara por uns millitos, pero no, ele estaba aí, impasible. Probei unha revolucionaria técnica de reanimación, que é enchufarlle un dedo no cu, e nin así reaccionaba. Tiña o peito todo negro e cheiraba moito a queimado. Apuñalárono, fijísimo. Non chames á policía que a gastar tempo e teléfono. Nunca o pensara, Troiteiro, eres un genio deductivo. Vistes a alguén na zona? Xusto había dous señores de Fenosa traballando un pouco máis arriba e xeron que a eles que lles quera un cable a ir a emberrar a unha persona e un chispazo fuerte. Pero que non saben que puido ser. Bah, igual que no outro caso, dous de Fenosa cerca. Iso non aporta nada. Atópome nun callejón sin salida e non sei por onde tirar. Atópome cheo de incertidumbre e de gana de foder. E só podo facer unha cousa, axudarlle a este pobre home que acaba de perder a seu irmán. Cambio chalancha por unha bolsa de noces. Ti pensas que son jalepollas? Dúas! Tras falar co meu atractivo amigo, marcho desconcertado e empalmado. Isto solo se pode solucionar botando a cana ao río. Tir tomar polo cu cos ruiditos, Mentras me deslomo a traballar no río Amazonas, non podo parar de pensar no caso. Estou máis perdido que lito da panorama diante dun pentagrama. Solan miñas dudas. Que peixe pode estar causando estas mortes? Son moito dúas bolsas de noces por unha lancha. E pa que cara lle valen as integrales? Ai, as bolboretas son che preciosas. Pero pa que valen? Non aportan nada, non dan un chourizo, non fan mel. Son como os de hombres, mujeres e viceversa. Moi bonitos, pero inútiles totales. Para, que picou aí. Os, moito me jode que luchen. Ven pa aquí, déixate vir, déixate matar. Estás pasando un montón de traballo pa nada. Pero por que lle terán tanto apego á vida, hombre? Ven pa aquí. Os, que luchas? Se me estuve falando con túa muller e me dixo que iba a vivir a vosa sogra con vos. Mira se os deixe vir, mira ella moral completamente. Madre mía, vaya bicharraco. A ver, tirando polo baixo, isto deben de ser 4 metros de eslora e unha tonelada e media. Prácticamente é un Seat Ibiza. Característica principal da troita bigotuda, aparte dos bigotes que lle dan nombre, é esta aleta que ten, que utiliza para darlle collejas aos outros peixes. Valle por detrás, dalle así na cabeza, pas, e dille, non valas parada, eres tontísimo. Non te mata, pero molesta moito. Recordemos outra vez que andaba eu coa troita bigotuda a voltas. Mirade, chicos, esta é unha troita bigotuda. Con esta aleta dalle collejas aos outros. Me cago en San Dios, hostia! Trae pa aquí o remo que yo revento na cabeza, me cago en su puta madre. E devolvina tranquilamente ao río, porque eu pa nada son rencoroso e vengativo. Verdad, Mari Carmen? Porque era un amigo que che metía hasta Jorxa. Ata aquí outra loucada dobraxe da Telegaita. Se vos gustou este vídeo, compartidio con todos os vosos colegitas para que non bote tanto sin subir ao próximo. E xa sabedes, dadlle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo e quedades como adiós. Suscríbete, mardalle al like, suscríbete, mardalle al like. E si te gusta, compártelo con teus amigos.
E se non che gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tomen polo cu. E é así como se fai. Suscríbete,